Sendo as 8:02 do día 14 de xaneiro de 2021, da comeza esta sesión plenaria. Convocatoria 14 de xaneiro de 2021, expediente extraordinario. Parte resolutoria. Punto número 1. Expediente 1507/2020, elaboración e aprobación do orzamento. Ten a palabra o secretario? Sí. En relación a esta sesión, la Comisión Económica de Contas de Facenda, a Comisión Informativa, no relativo ao expediente 1507 de 2020 de elaboración e aprobación do orzamento, levouse unha proposta a Comisión Informativa de Facenda sobre a aprobación inicial do orzamento xeral para o exercicio económico 2021, que di o seguinte: formado o orzamento xeral deste Concello correspondente ao exercicio económico 2021, así como as súas bases de execución e o anexo de persoal comprensiva de todos os postos de traballo de conformidade co disposto nos artigos 168 a 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobada polo Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, do artigo 18 do Real Decreto 500/1990, de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo primeiro do título 20 da Lei 39/1988, visto e coñecido o contido dos informes de interventor accidental, visto o informe de Secretaría, propoño que se dictamine favorablemente o que segue. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral deste Concello para o exercicio económico 2021 xunto coas súas bases de execución e cuxo resumo por capítulos é o seguinte. Penso que todos tivechedes acceso a este cadro de estado de gastos, estado de ingresos, por lo tanto sigo co punto segundo. Aprobar inicialmente o anexo de persoal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios, persoal laboral e persoal eventual. Terceiro, expor ao público o orzamento xeral para o 2021, as bases de execución e o anexo de persoal aprobados por prazo de 15 días mediante anuncios do Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello a efectos de presentación de reclamacións polos interesados. Cuarto, considerar elevados a definitivos estes acordos no caso de que non se presente ninguna reclamación. E quinto, remitir copia á Administración do Estado así como ao órgano competente da Comunidade Autónoma. A pesar do exposto, o Pleno de Corporación acordará o que estime pertinente. Bueno, continuamos. Temos unha emenda presentada polo Grupo do Partido Popular, devolución do orzamento municipal para o ano 2021. Temos que votar primeiro a inclusión na orden do día e despois faremos o desenvolvemento da emenda. Ten a palabra Isabel Couceiro Torres. Bueno, non sei se queredes que explique un pouco a emenda aquí ou a falamos despois na exposición do Pleno. Sí, é mellor que a vea porque temos que votar a urxencia. Que a lea inteira, preferides que a lea inteira? Sí. O que expliques, porque se cadra... Votaba, ou, bueno, levantei ou explicada ou como queiras, pero temos que votar a inclusión na orden do día. Vale, non, pois entonces fago un resumen un pouquiño... No, xa. Sí, era recomendable que cando non estamos todos presentes que dijades quen está. Sí. Como sugerencia. Bueno, un pouco o que se expón aquí na emenda, na exposición de motivos, é un pouco tendo en conta os datos que obran no expediente, os datos da conta, resultado da conta xeral, onde se presenta un remanente de tesorería negativo para o 2019 de menos 563.312 euros. Temos que salientar tamén o importe da conta 413, que a 31 de decembro de 2019 presentaba un importe de 542.443 euros de gastos e facturas que están pendentes de contabilizar no presuposto e pendentes de pagar tamén. Temos que atender tamén o que a suspensión das obrigas das regras fiscais que acaba de decretar a Comisión o Consello de Ministros do 6 de outubro de 2020, no que se deixa de ter a obriga do cumprimento das regras fiscais, pero tamén debemos de ter en conta que esta medida de suspensión non afecta ao cumprimento de atender a conta 413 e de cumprir co prazo máximo de pago a proveedores de 30 días. E, ademais, unha cousa moi importante é que sigue estando en vigor o cumprimento do artigo 193 do Real Decreto Legislativo 2/2004,
que é o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Este artigo 193 o que nos está establecendo é o procedimento que deben de seguir as administracións cando presentan un remanente de tesorería negativo, que é o caso do Concello de Cuntis para o exercicio 2019. Este artigo 193 establece claramente que en un primer momento o que hai que facer é, unha vez que se aproba esa conta xeral do 2019, o primeiro que hai que facer no primeiro pleno que se celebre é reducir os gastos por ese importe no orzamento que se este en vigor. Nese caso sería o do 2020. Tiñamos que haber procedido a reducir os gastos no orzamento por ese importe desos 563.000 euros, cousa que non se fixo. Despois tamén se podía haber acudido a unha operación de crédito para facer fronte a esos gastos, que tampouco se fixo. Co cal, o artigo 193 di claramente que o paso seguinte é que no momento que se aprobe o seguinte presuposto, o que se debe facer é aprobar ese presuposto con un superávit por ese valor, por eses 563.000 euros. Entón, isto é unha obriga legal. É un pouco o que vimos transmitindo con esta emenda. Visto que o novo presuposto non presenta este superávit inicial, entendemos que non pode aceptarse o presuposto, que se debería devolver para a súa modificación e corrección, incluir este superávit de 563.312,95, que é o valor do remanente de tesorería negativo, e ao mesmo tempo tamén instar a incluir no orzamento a débeda que temos pendente coa conta 413, que son 542.000 euros, 443,94 euros, que son facturas que temos sin asentar na contabilidade, pero son facturas por traballos e servicios que prestaron empresas, autónomos e traballadores e que a día de hoxe levan meses e anos sen cobrar. Alguna intervención, Santi? Agora ou votamos? No. Votamos a inclusión no orden do día e despois procedemos ao debate. Concelleiros que votan a favor da inclusión da presente emenda no orden do día? Unanimidade. Vale. Isabel, alguna cuestión máis? No. Santi? Bueno, con respecto á emenda... No. Vale, Santi. Vale, eu estuve unha hora collendo así unhas cuantas notas de última hora e teño que improvisar unha intervención porque eu, acabamos de recibir isto. É dicir, non... Nos estamos a favor, por eso votamos a favor, de que se inclúa todo tipo de asuntos na conversación e no debate, incluso cando nin tan siquiera se cumplen os mínimos exigidos nos procedimentos estipulados, nin tan siquiera a cortesía de, se presentades algo hai 2 horas, térnolo enviado antes. É dicir, nós como valoramos isto, agora aquí lendo? Porque aparte, eu non cuestiono o criterio que acabas de expoñer, pero aquí facedes unha referencia a moitísimas bases legales, a moitísimos textos, que a nós é nos materialmente imposible consultar agora e verificar se o que estades propoñendo é certo, que non dudo que o sea, ou pode haber outro criterio para nós tomar unha decisión, non? Entón, eu creo que isto ven a coronar, era a guinda que lle faltaba ao que está sendo un procedimento caracterizado pola chapuza e o chamboneo, dito así, é dicir, de todas as partes, non? O único que nos faltaba era que 2 horas antes se presentara unha emenda para devolver o orzamento. Pois, bueno, témolo tamén, non? Dixe moitas veces que o ano 2021 vai ser o ano pós-coronavirus, é dicir, cada vez está máis claro que non vai a ser pós, senón vai a ser plenamente afectado aínda polo coronavirus. Dicías que habería que facer a adecuación presupuestaria no orzamento de 2020. En Cuntis non hubo orzamento en 2020. Perdón, me equivoquei eu. Claro, ti dicías na conta xeral 2019 que había que aplicar eso no orzamento de 2020. Sí. Cuntis non tuvo orzamento en 2020. Traballouse co prorrogado de 2019. Nos consideramos que máis na situación, sempre, pero máis na situación a que nos enfrontamos, Cuntis ten que ter uns orzamentos actualizados e áxiles e canto antes. Por eso os vimos reclamando desde hai 2 e 3 meses. E por eso nos parece unha chapuza o que se está facendo hoxe aquí en cuestión de 10 días, unha semana, cas navidades polo medio, etc. Vale. Máis cousas. Teño aquí apuntadas e ao mellor non son todo o conexas que deberan de ser, pero bueno.
O que dicía antes, nós non cuestionamos o criterio que expoñedes aquí, porque aparte a experiencia que conocemos, sabemos que a nivel técnico traballades bastante ben o que presentades, pero nós tamén entendemos que quen fora que asesorara o grupo de goberno na elaboración dos orzamentos tuvo en conta todos estes criterios, e igual que en moitas outras cousas, como despois desenvolveremos na intervención nosa, hai criterios técnicos que son opinables e son discutibles, e en función de quen os asesore, pois pode opinar dunha maneira ou pode opinar doutra. A nós é nos materialmente imposible agora consultar, porque son conocimientos que nós non abarcamos en toda a súa extensión, consultar se isto é así ou deberá ser así ou pode ser de outra maneira. Eu quero pensar que non é ilegal facer e aprobar o que van a aprobar hoxe aquí, non dotando ese superávit inicialmente no orzamento, non? Igual que teño dudas de que sea estrictamente técnico ou que non sea cuestionable incluir nos orzamentos partidas do plan concellos que non están aínda asignadas, etc. De todas formas, constame que vos presentastes enmendas, que estuvestes negociando co goberno, igual que nós, e presentar isto agora 2 horas antes, non sei, pareceme surrealista, pero bueno, en todo caso, e remato xa porque isto non é o punto importante. Non sei se despois, agora, unha vez que se aprobe en plazo de exposición pública, o Partido Popular vai a volver a presentar este tipo de enmendas. A min, no último pleno, no anterior xa, o portavoz do Partido Popular dicíame que costa cartos traer aquí determinadas enmendas. É dicir, non, o que costa cartos é facer plenos innecesarios. E se presenta unha enmenda en plazo de exposición pública, haberá que resolvela nun pleno extraordinario, que sabemos cal vai a ser o resultado, porque aquí existe unha maioría política que non deixe a marxe a outra cousa, e iso sí que é o que costa cartos, non? Bueno, remato xa. A pesar da intervención que fixen, nós non temos materia para valorar o criterio técnico, que avala todo isto. Entonces nós ímonos a abster, é unha cuestión que ten que resolver o goberno. Bueno, independientemente que, bueno, consideramos que efectivamente, nós, pois, de boa fe tratamos ou negociamos este proxecto de presupuestos, así o fixamos desde o primeiro momento, non? É dicir, o Grupo Socialista, pois, ten a maioría aquí dos representantes no pleno do Concello, pero instou e, bueno, negociou cos demais grupos políticos, pois, a elaboración deste presupuesto e a inclusión de distintas propostas, non? Que aquí se fixeron e así se trasladou ao Partido Popular. Concretamente nesta emenda, que é o que nos tratamos agora e despois debatiremos o proxecto de presupuestos, nos anos 2018 e 2019 remataron con remanentes de tesorería negativo para poder solventar esta situación. Instouse por parte deste Concello a formalización dunha operación de póliza de crédito, que ao mesmo tempo permitirá pagar dentro dos prazos máximos permitidos pola lei, é dicir, 30 días. A xurisprudencia do Tribunal Supremo, en sentencia 30 de 10 de 2012, establece que cando se produce unha situación con remanente líquido de tesorería e nos termos regulados no artigo 193 da Lei de Facendas Locais, pódese articular varias das medidas propostas e coa finalidade de corrixir dita situación, é dicir, a reducción de gastos no orzamento, acudir a unha operación de crédito ou aprobar con superávit un novo orzamento. Para ello, permite simultanear ditas medidas. Mesmo no tempo, o Concello de Cuntis instou a un procedimento que o podedes comprobar, que a día de hoxe ainda non está concluso, na formalizar unha póliza de crédito, por outro lado, reducir os gastos do orzamento 2020, intentamos reducir, que era un orzamento prorrogado, todos aqueles gastos que pudemos, prorrogado do ano 2019, naquelas partidas relacionadas con distintos eventos, aunque co COVID, pois, tuvemos unha situación extraordinaria que non nos permiteu moitas veces por reducir gastos. Por outra parte, a reducción de prazos de pagamento, poderlo comprobar, é un feito. No último trimestre rendido ao Ministerio de Facenda sitúase nos 31 días. Entón, a situación planteada por o PP é a de non aprobar un orzamento neste momento, é o que vostedes plantexan, é dicir, que a día de hoxe, que a crise sanitaria que están vivindo os ciudadanos de Cuntis, non aprobemos un orzamento. A proposta implica non poder aprobaros, e iso conlevaría a non poder pagar a proveedores, a non poder levar a cabo os investimentos que despois propoñemos no orzamento,
é o non aprobar orzamentos no ano 2021, pois imposibilitaríamos, entre outras, desarrollar suelo industrial, prestarse servicios sociales, que, por certo, donde a Xunta, a pesar do que está pasando, ainda a día de hoxe non aumentou o seu crédito. Por lo tanto, isto parecenos, máis que nada, unha pataleta de última hora. E que pasaría? Como vostede di, aprobar este orzamento con un superávit, teríamos que aprobar un orzamento de 4,6 millóns de euros, que sería inviable a día de hoxe. Por lo tanto, este Concello acudeu a unha operación de crédito legal que está aí e, por lo tanto, cumpre cos requisitos do artículo 193. Por iso nos parece que, bueno, presentar isto a última hora, despois de ter unha negociación durante os días e ter falado, o podestes ter dito antes. Pero, bueno, dito isto, vamos a proceder á votación da emenda. Eu quería facer unha intervención antes de rematar. En primeiro lugar, simplemente comentarlle que está ben facer inversións, pero primeiro hai que pagar as débedas. Sí, estamos de acordo. Estamos de acordo. O que non podemos endeudar é a máis ás empresas e aos traballadores. En segundo lugar, se hai unha operación de crédito, que se non me equivoco quedou deserta, co cal é como se non fixéramos nada. En terceiro lugar, o que sí que me gustaría que se pronunciara o secretario. A nos non nos gusta traer estas enmendas así no último momento, pero, como ben di Santi, a nos tamén nos gusta as cousas cando as traemos, traelas ben estudiadas todos estes días. Ben, sabedes que hubo que dar pé a mirar un montón de documentación, non só a documentación que está no expediente, senón que implica ter un conocimiento bastante profundo de moita legislación, que nós acabamos de empezar, co cal nos supón un esforzo extra para poder ter coñecementos medianamente decentes para poder defender este tipo de cuestións. E se presentamos a moción tarde foi porque nos quixemos asesorar de que o que está presentado na moción é así. Entón, a mí me gustaría que expuxera o señor secretario, que se pronunciara ao respecto, se é o que está na emenda é correcto ou non, se se está cumplindo o artigo 193 do Real Decreto Legislativo 2/2004, e se non é así, porque se non é así e non admitimos a emenda, non estou cuestionando uns temas políticos, estou cuestionando unha veracidade xurídica, como é o cumplimento da normativa. Se non se está facendo, non vou a cuestionar polo que non se está facendo. Se puidese haber algún erro na tramitación, estamos a tempo de corrixilo, é o momento de corrixilo, de volver o presuposto para modificar estas cuestións, poder axustar. Hai gastos que se poden axustar, que se poden reducir e tratar de paliar, se non é toda a débeda, tratar de paliar débeda, pero ver intención de paliar as débedas, non ver intención de seguir facendo traballos cando sabemos que non hai diñeiro para pagalo. Non é verdade que no 2019 os gastos foron menores. Nos 2019 o remanente de tesorería foi máis ou menos similar, pero os gastos, as obrigas recoñecidas foron maiores no 2019 que no 2018. Hubo unha progresión de máis gastos, cando aos fondos líquidos o estado da tesorería era peor no 2019 que no 2018. Con respecto ao 2019 agravouse a situación, como ben reflexa o remanente de tesorería dos exercicios 2018 e 2019. Entón, a mí me gustaría que o señor secretario expuxera se se está cumplindo ou non o artigo 193. Carlos. En cuestións económico-financeiras non vou entrar a valoración, non é a miña competencia. En cuestión de trámite, a emenda debe ser votar a inclusión ou non na orde do día e despois votar se se aproba ou non. Bueno, pois procedemos á votación de dita emenda. E, bueno, queremos deixar claro unha cousa, que é que este presuposto se presentou cos informes favorables, que é o que vostede pudo ver, e se é reiterativo en todos os plenos que usted te dicindo se é legal ou non é legal. É dicir, cando vostede presenta as cousas no último minuto, é dicir, porque tuvemos os dous grupos aquí presentes pouco máis de 2 horas para analizar esta moción e poder verla con detalle. Por lo tanto, concelleiros que votan a favor da aprobación da seguinte moción? Ou a emenda, vale, perdón. Emenda? 2. Concelleiros que votan en contra? Abstencións?
2, en contra 7 e abstencións 2. Decae a proposta mesma. Bueno, continuamos. Orzamento xeral 2021. Bueno, presentamos aquí un orzamento xeral para o ano 2021 que ascende a un importe de 4.025.000 euros. Este orzamento está diseñado para cubrir as necesidades de funcionamento da entidade local na que, como cada ano, ten unha especial relevancia o gasto en acción social no que se destinan aproximadamente 586.000 euros, sin esquecer os programas básicos de conciliación como Contivín, Atención Temperá, etc. Axudas á natalidade, neste ano trataremos de darlle un impulso a esta partida tratando de implementar outro tipo de axudas que sexan máis atractivas para a veciñanza. Ao mesmo tempo, mantense unha liña directa de axudas a asociacións para contribuir á dinamización da nosa cultura e deporte, que tan duramente están sofrindo nesta pandemia. Ao mesmo tempo, este ano dota o orzamento cunha partida orzamentaria de 30.000 euros destinada a paliar a crise do COVID-19 e, ao mesmo tempo, dotase tamén dunha partida para axudar a dinamizar o comercio local xunto coa Asociación de Comerciantes, 12.000 euros, mantendo as partidas de promoción turística, as que seguramente teremos que tamén implementar recursos ao longo do ano se esta pandemia mellora. Ao mesmo tempo, adícanse recursos para a expropiación do polígono industrial, rehabilitación, patrimonio e distintas actuacións na rehabilitación da Escola do Meira, un compromiso firme co polígono industrial da Ban, punto de recarga de vehículos, equipamento de policía local, dotación ao Concello un novo camión de recollida de lixo e dotas así mesmo unha partida orzamentaria para o convenio ca Diputación de Pontevedra para a estrada EP 8402, o seu paso pola Rúa da Palma. Por lo tanto, creemos con a presentación deste documento que recollemos as necesidades básicas de funcionamento deste Concello. Intervencións? Sí. Bueno, en primeiro lugar, simplemente comentar, lamentamos que o Partido Socialista entenda que o único que fai o PP é entorpecer e poñer críticas. Bueno, a realidade non é esa. A realidade é que pretendemos presentar as propostas o máis justificadas posibles, presentar propostas de mellora. A realidade é que non se acepta a crítica, non se aceptan as propostas de mellora, non se acepta a labor de oposición e a labor de auditoría que debe facer os grupos da oposición. En eso seguiremos. Con respecto aos orzamentos, en primeiro lugar, o que quería comentar é expoñer aquí que o presuposto que se nos achegou para facer as propostas e para supervisar non é exactamente o presuposto que se trasladou, que se levou á comisión informativa. Producíronse unhas modificacións, entendemos que foi debido a un erro na contabilización do crédito do IDAE na área de gasto cero. Houve un incremento considerable nesa partida, pasouse de 20 algo mil euros a 50 e pico mil euros na área de gasto cero, co cal implicou que houve que disminuir outras partidas para axustar o presuposto deses 4.025.000 euros. Algúnas desas partidas, concretamente, son partidas que estaban incluídas nas nosas propostas porque nos considerábamos que eran deficientes, co cal, coas diminucións que se produciron, todavía se puxo máis en evidencia as deficiencias en esas partidas, as insuficientes cuantías económicas que se están reservando. Con respecto ao orzamento de ingresos, pois non vamos a cuestionar un pouco a distribución, entendemos que estén perfectamente contrastados e axustadas as partidas, que están feitas correctamente as previsións de ingresos. Solamente quería aquí aproveitar un pouco trasladarlle uns datos ao señor Treviño. No último pleno dixo que a concelleira do PP non sabía que o Concello non cobra o IAE. Pois ben, o Concello si cobra o IAE. Así que... No, o IBI non, o IAE. Eu falei do IAE. Bueno. Con respecto ao orzamento de gastos, que se nos presentou, consideramos, como ben dixen, que hai áreas que están insuficientemente dotadas de crédito, que cumpriría incrementar, e tamén outras partidas que baixo o noso criterio entendemos que se deberían incluir dotacións concretas para algunhas actuacións. Un pouco queremos presentar aquí un resumen das propostas que presentamos e entendemos que son propostas que melloran o presuposto. Por un lado, consideramos
que para este 2021 as administracións públicas deben maximizar esforzos e destinar todos aqueles recursos que sea posible para tratar de paliar as nefastas repercusións económicas, sociais desta crise sanitaria. Entendemos que os 30.000 euros previstos que están no orzamento para paliar os efectos desta crise sanitaria, que supoñen o menos do 0,75% do total do orzamento, pois entendemos que se debería facer un esforzo inversor un pouquiño maior. Consideramos que debería aumentarse esta cuantía. Con respecto ás inversións para actividades e eventos, é evidente que as inversións para festas, eventos culturais, festexos, deben de ser menores que con respecto a anos anteriores, pois as restricións e todas aquelas limitacións que vamos a ter impostas pola crise sanitaria vai provocar que moitas actividades culturais deportivas non poidan levarse a cabo. O problema é que vemos que estas diminucións con respecto a anos anteriores non se distribuíron por igual. No caso da Festa do Lacón, a inversión prevista para este ano 2021 redúcese en máis do 70% con respecto a previsións anteriores, pasando dos 70.000 que se contribuxeron no 2019 aos 20.000 que están contabilizados neste orzamento. Eses 20.000 euros son exactamente a cantidade que se espera recaudar dos veciños para esta festa, co cal temos os ingresos, entendemos que tamén temos os ingresos do canon de encoro, dos cales se podería destinar algunha cantidade tamén para esta festa. Entendemos que esta festa se ten que desenvolver de un xeito distinto a anos anteriores, pero sí que consideramos importante xenerar movimento arredor dos sectores como a hostelería, o comercio ou servizos. Logo, consideramos tamén que debería haber axudas equitativas para todos os sectores productivos do noso concello. No presuposto vemos que se establecen partidas específicas de subvencións para a promoción de actividades deportivas, culturais, artísticas e para sectores concretos como o comercio. Pero entendemos que tamén debemos prestar apoio ao resto de sectores como son a hostelería, os servizos, autónomos e empresarios do noso concello, que tamén están sufrindo as consecuencias graves desta crise sanitaria, económica e social. Polo tanto, tamén consideramos que, ao igual que para o sector comercio, se deberían consignar partidas específicas para o resto de sectores como a hostelería e os servicios. Outra proposta que traemos aquí ao pleno é a reducción ou bonificación das tasas municipais. Isto é algo do que vimos xa reivindicando desde o Partido Popular nos últimos meses. Entendemos que desde o Concello deberíamos axudar ao noso tecido productivo, ben con medidas de axuda directas a través de subvencións ou dotación de recursos, pero ben tamén a base da reducción ou da bonificación das tasas municipais. Polo tanto, entendemos que se debería consignar unha partida destinada a esa bonificación ou reducción das tasas e tributos municipais para aquelas empresas, traballadores e autónomos que demostren unha baixada de ingresos provocada pola crise sanitaria do COVID. Por outro lado, tamén presentamos unha serie de propostas para acometer maiores inversións en certas infraestructuras, partidas que entendemos que precisarían de incrementar o seu importe para poder asegurar manter infraestructuras, instalacións e equipamentos públicos en bo estado, tanto en estado de mantemento e conservación como en estado de seguridade para todos os veciños e veciñas. Sabemos que isto supón un gran esforzo económico para as arcas municipais, pero entendemos que este é o primeiro. Primeiro debemos pensar en conservar o patrimonio que temos antes de incrementar o patrimonio con novas infraestructuras e novas inversións. E hai partidas no orzamento destinadas á reparación e mantemento de certas infraestructuras que moi lonxe están de ser suficientes. En concreto, a partida de Beirarrúas, que se encontran destinados 3.000 euros para acometer gastos para baldosas rotas, pavimentos deteriorados, elementos como volardos rotos e perigosos, barreras arquitectónicas que hai que eliminar, incorporar elementos de seguridade e accesibilidade. Entendemos que 3.000 euros non son suficientes para acometer todos estes traballos que requiren ao longo de todo o ano. A partida de conservación e reposición de mobiliario urbano tamén está dotada con 3.000 euros e entendemos que todas as operacións de reparación, reposición, pintura, mantemento en papeleiras, bancos, maceteiros, marquesinas, elementos de xogo, señais, elementos de seguridade,
pois tampouco consideramos que sexan suficientes para abordar ao longo de todo o ano. O mesmo sucede ca partida de pavimentación de vías públicas. Cos 12.000 euros destinados non é posible reparar baches e pavimentos escarnados e rotos que existen por ao longo de todas as vías municipais. E, ademais, tamén compre facer outras actuacións de saneo, de reparación de redes de pluviais e outras infraestructuras dos viais municipais, para o cal se consignaron inicialmente 10.000 euros, con esa proposta de presuposto que se plantexa na comisión distinta á que se nos presentou no momento inicial, baixouse a 5.000 euros a metade, co cal o seu importe todavía é menor para acometer todos estes traballos. E, ademais, entendemos onde está esta partida, que prácticamente é a partida que vai dar cobertura ao material das brigadas de obras, entonces non podemos ter uns medios, ter unha brigada que non conte cos medios suficientes para acometer os traballos que son necesarios ao longo de todo o ano para facer este tipo de traballos e asegurar que as nosas vías municipais estén en perfecto estado de mantemento e, sobre todo, pensando en alargar a súa vida útil e evitar inversións maiores no futuro. Tamén botamos en falta unha partida específica para a accesibilidade, para a mobilidade e seguridade dos espazos públicos. Consideramos que hai que adecuar moitos espacios á normativa vixente en temas de accesibilidade, introducir medidas de calmado de tráfico, pasos de peóns elevados, eliminación de barreiras arquitectónicas, todo tipo de elementos para a seguridade dos peóns. Con respecto ao saneamento, aquí debemos de mencionar dúas propostas. Por un lado, a partida que temos de reparación e mantemento de saneamento, hai dotados 3.000 euros para a reparación de depuradoras e 5.000 euros para a rede de saneamento. Consideramos que está moi por debaixo das deficiencias que temos a día de hoxe, como así demostran as constantes e repetitivas sancións que temos por parte dos incumplimentos dos parámetros de vertido e por estar vertendo aguas residuais que non cumplen os preceptos legais. Entonces, se poñen en evidencia as numerosas deficiencias na rede de saneamento que deberíamos de acometer a corto plazo. E, ademais, tamén botamos en falta unha partida de inversión para saneamento para seguir traballando no despregue dun servicio básico como é o alcantarillado, o saneamento, e poder chegar con ela ás vivendas de todo o concello. Entonces, unha vez avaliadas todas estas propostas, volvo a repetir, entendemos que, máis alá da estrutura destes presupostos, entendemos que non é un presuposto realista. Non é realista porque, vendo as deudas que se deben tanto no exercicio 2019, nese remanente de tesorería negativo, como vendo o importe que temos agora mesmo na conta 413, que son outros 500 e pico mil euros. Estamos falando de máis de 1 millón de euros, 1 millón e pico mil euros, que o Concello ten que abordar e que está evadindo o seu compromiso de pago, está evadindo a responsabilidade de facer frente aos pagos das facturas polos traballos desenvolvidos por empresas, traballadores e autónomos, moitos deles locais, que levan meses e anos esperando para que se lles pague. E non só eso, senón, como xa dixen anteriormente, se siguen encargando traballos sabendo que non hai diñeiro para pagar, que temos unha necesidade de financiación elevada. Prova diso é que hai empresas que xa están fartas, xa están cansadas. Vimos como en decembro o Concello recibe xa unha notificación do xulgado que presenta a empresa GESECO para... van a vir máis, non vai a ser a única, porque o triste é que as empresas non só teñen que facer os gastos, non só teñen que asumir non cobralos durante tanto tempo, senón que ainda por encima teñen que recurrir a máis gastos, teñen que recurrir a contratar abogados e a presentar denuncias. Co cal, todo iso para que? Para cobrar un diñeiro que lles pertenece. Por lo tanto, evidentemente, nós non podemos votar a favor dun presuposto que o que primeiro ten que pensar é en cubrir débedas, non pensar nas inversións que pretende levar a cabo o Partido Socialista. Entendemos que hai que atender ás obrigas legais e morais de pago con todas estas empresas que elas sí cumpliron coa súa responsabilidade de prestar os traballos e os servicios a este Concello. Santi.
Eu vou facer un comentario previo antes de entrar no contido propiamente dito deste punto, ten máis que ver co anterior. Nos celebramos que o Partido Popular, no tempo que nos levamos aquí, que son 5 anos, transitara da nada máis absoluta a un formalismo extremo que solo se salta en determinadas ocasións e sempre segundo convén. Está ben o respeto aos procedementos, nós somos partidarios deso tamén, pero non está de máis a elegancia política, non? Antes falabas, Isabel, nunha intervención anterior, de que non se aceptaba a crítica e que non se aceptaba o papel da oposición. Eu non sei que esperabades que fixéramos nós ante isto que presentades e que vemos un minuto antes de empezar o pleno, ou é que simplemente era necesario convencer ao PSOE, que sabíades que non iba a pasar, independentemente do que nos votáramos. Vou contextualizar un pouco as condicións nas que se van aprobar estes orzamentos e vou a dividir a intervención en dúas partes, as formas e os fondos. Convócase unha xunta de portavoces telemática o día 30. Dura 2 minutos e medio e sirve para confirmarnos que se nos enviou un mail e para que tamén o Goberno emita unha nota de prensa dicindo que os orzamentos de Cuntis se elevan este ano a 4 millóns de euros, algo que non é un detalle menor. Convócasenos a unha reunión o pasado xoves, día 7, ás 8 da tarde. As nosas enmendas xa están presentadas nese momento. Facemos unha serie de preguntas sobre partidas concretas, das cales boa parte delas non se nos poden contestar porque ou non se saben, ou algunhas non corresponden, ou outras non se sabe ben se se están cobrando, se están aplicando, ou a que responden, e incluso algunha partida que se colou de cadros anteriores que non se sabía por que estaba aí. Convocas unha comisión de contas para o pasado luns ás 2 da tarde, a que asistimos esperando poder debater enmendas e poder sair dela cun ditame para votar no pleno, despois de negociar as enmendas que se incorporaban. Non é así, esa comisión únicamente vale para dicir que efectivamente se recibiron as emendas. Recibimos resposta esta mesma mañán a respecto das emendas que se aceptaban e cales non. E agora no pleno, extraordinario, inclúese unha proposta que ten forma de enmenda, que non é moción. Antes o secretario corrixiu ao alcalde dicindolle non é moción, é enmenda. Efectivamente, é enmenda, pero que aquí só se inclúe esta enmenda, non se inclúe o resto das enmendas na orden do día que nos presentamos. É dicir, o criterio puramente técnico aquí é totalmente aleatorio. Hasta aquí, bueno, os feitos como sucederon. No relativo ao contido da proposta de orzamentos que se presenta, que en realidade nós non temos o documento que se vai votar aquí, temos o documento que sae da comisión sen incorporar as enmendas ou os engadidos ou as modificacións que se van a facer finalmente e que despois haberá que ver en plazo de exposición pública. O primeiro que chama a atención é evidentemente que o orzamento pasa de 3.300.000 aproximadamente a máis de 4 millóns de euros. Isto débese a un incremento moi notable na previsión de ingresos con case 700.000 euros máis que o anterior. Isto, para quen nos estea vendo, pode parecer en principio un éxito por parte da xestión económica. En realidade non é así, en realidade débese fundamentalmente a dous factores. Por un lado, e xo adiantaba antes un pouco, unha especie de truco contable que consiste en incluir as asignacións do Plan Concellos da Diputación nestes orzamentos, algo que nunca hasta ahora se fixo en Cuntis, que responde ao criterio de quen este ano asesora para facer estes orzamentos e que nós non cuestionamos, simplemente poño enriba da mesa para dicir que a eso se debe que se incremente tanto o orzamento este ano, porque se inclúen partidas que técnicamente aínda non están asignadas. E, por outra parte, incremento de algunhas partidas debido á previsión de instalación de novas empresas, para o cal este grupo non coñece máis información que a palabra dada polo alcalde, da cal nos fiamos,
non temos nada que obxetar e, por certo, é motivo de satisfacción. E así hai que dicilo, e así hai que recoñecelo, e creo que é importante que quede constancia. Pero cal é a realidade económica do Concello de Cuntis? Como vimos advertindo nos últimos meses, a saúde real non é a que determinan uns orzamentos, que a fin de contas simplemente son previsións. A saúde real é a liquidación dos mesmos, a conta xeral. E as contas xerales de 2018 e 2019, que se liquidaron o ano anterior, veñen presentando datos realmente preocupantes. E isto, como dicimos sempre, non é algo que afirme veciñanza simplemente porque a oposición eleva a contrario, etc. É algo que se constata en cada informe económico que os diferentes técnicos municipais que van pasando por este Concello veñen elaborando nos últimos meses e veñen constatando por que é así. Facíase antes referencia a algúns datos que realmente son obxectivos. Tanto é así que o Concello de Cuntis estaba abocado á implantación dun plan de axuste económico que implicaría a tutela por parte do Ministerio de Facenda e que nestes momentos únicamente 12 dos 62 concellos da provincia de Pontevedra teñen aplicado, dos cales só un deles, que é Dozón, é menor que Cuntis. Que foi o único que impideu que Cuntis non tuvese que aplicar medidas de axuste debido ao incumprimento de dúas regras fiscais, que efectivamente, como se dicía antes xa, o Congreso ratifica unha decisión do Consello de Ministros na cal, con motivo da pandemia do coronavirus, deixa en suspenso a aplicación destas regras. Pero iso non mellora, non cambia nin a saúde económico-financiera do Concello, nin deberá servir para deixala de lado. As enmendas de veciñanza, as enmendas que presentamos, que traemos aquí, non se limitan únicamente a retocar partidas orzamentarias, a quitar un pouco daqui e a poñer un pouco dali, para que ao final o cadro de Excel acabe dando a mesma cantidade nas dúas columnas. Instamos a que se valore esta realidade, a que se teña en conta, a que se actúe en consecuencia e a que se senten as bases para un escenario pós-coronavirus que non sabemos como é e do único que sabemos é que é moi incerto. O Concello de Cuntis ten nestes momentos moitos contratos de servicios continuados sin renovar ou directamente sen ter feito nunca, para que se nos entenda. O Concello de Cuntis paga nestes momentos infinidade de facturas por estes servicios mediante levantamento de reparos de intervención, ou sexa, omitindo a lei de contrato do sector público, ou sexa, para que nos entenda que nos estea vendo, de maneira irregular. O Concello de Cuntis non ten mecanismos tributarios, ou sexa, ordenanzas fiscais, actualizadas e áxiles que permitan enfrontar unha situación excepcional como unha pandemia, aplicando bonificacións, exencións, etc. A única ordenanza que durante os 5 anos de goberno do PSOE actualizou foi a da ocupación do espacio público, a popularmente conocida como Ordenanza das Terrazas, e nin tan siquiera se pode aplicar porque non está completa, porque lle falta a tabla de coeficientes para que poida ter entrado en vigor. Por eso decimos, e xa dixemos no seu momento, que o goberno minte cando di que conxelará a taxa de terrazas. Non pode conxelar algo que non está en aplicación. Por eso, en Cuntis non vimos, igual que noutros concellos da comarca, por exemplo, Caldas de Reis, da Contorna, como no medio dunha pandemia se facían plenos extraordinarios para modificar ordenanzas fiscais, aplicar exencións e responder con agilidade. Aquí non se pode facer eso, aquí anúncianse medidas. Por eso, a partida prevista nos orzamentos de 30.000 euros se anuncia como vinculada a impostos e tasas, pero realmente non é eso. Non está vinculada a mecanismos fiscales, porque non pode ser, porque non é ese o mecanismo. É dicir, esas axudas que van a recibir os beneficiarios poden invertilo no que consideren oportunos, pero non vai a sacalos de ter que pagar as tasas municipales. Dirásenos que o Concello de Cuntis arrastra carencias de personal que dificultan o traballo administrativo, cousa que é absolutamente certa, é que se constata que a inestabilidade laboral en postos clave, como Secretaría de Intervención, nos últimos anos. É que se confirma coa incapacidade xa histórica de aprobar un RPT que estruture e dote o Concello de personal funcionario e non teña que recorrer á contratación precaria. Por todo eso, é polo que a nosa primeira enmenda
suxire que se faga unha lectura correcta e honesta do momento no que nos encontramos, que nós entendemos que é unha oportunidade. Unha vez máis, unha oportunidade porque hai posibilidade de facer un maior esforzo inversor. Unha vez máis, estes orzamentos inclúen un cadro de persoal que dotan presupuestariamente postos de traballo que permanecen vacantes desde hai anos e que non se convocan, e que con ese crédito o Goberno dispón no capítulo de personal para fins, digamos que menos transparentes que o emprego público. Aínda que o traballo administrativo evidentemente luce menos en términos electorais e resultan máis vistosas outras alternativas, instamos a que cando menos se cumpra o previsto no anexo de personal destes orzamentos. Non estamos dicindo que se faga un esforzo inversor extra que non este previsto. Estamos dicindo que os postos de traballo que están presupuestados se convoquen e non se deixen vacantes como ven acontecendo ano tras ano, e se dispón dese crédito para outro tipo de contratacións, porque creo que é bastante indiscutible que todo o traballo que hai por diante de actualización de ordenanzas, de todos os compromisos que se adquiren hoxe aquí, etcétera, etcétera, se necesita persoal administrativo. Boa parte do resto de enmendas recollen, das nosas enmendas recollen acordos ou compromisos nos que xa levamos traballando moito tempo. É certo, e reconocémolo tamén, que existiron conversacións previas a este momento e negociacións por parte do alcalde, que algunhas das propostas van ser incluídas, ou así se nos dixo, ou polo menos existe o compromiso de, dunha ou de outra maneira, implementalas. Creo que é evidente, o máis chamativo destes orzamentos, por primeira vez, Cuntis ten uns orzamentos que superan os teitos que hasta ahora viñan sendo habituales e, sin embargo, o Goberno olvida ou non mete unha partida para iniciar a redacción do pexón, que é unha das carencias máis evidentes que nestes momentos presenta Cuntis, por non falar de que era ou sigue sendo unha promesa electoral histórica. O alcalde confirmounos que se vai incorporar esta partida, o cal agradecemos, pero o que temos que esperar é que realmente se execute e durante este ano se inicien os traballos para licitar o contrato de redacción do pexón. Outra das grandes necesidades nas que coincidimos, ou polo menos de palabra, os tres grupos aquí presentes é a necesidade dunha escola infantil pública, como quedaba reflexado tamén nos programas electorais de fai ano e medio. Hai un acordo incluso desta corporación para determinar cal sería a mellor ubicación, que quedou no caixón, pero evidentemente é preciso poñer os recursos para que así sexa. Estas son algunhas das iniciativas imprescindibles se queremos tomar en serio o problema demográfico e a perda de población que vimos sufrindo e que, como temos dito, afecta en maior medida a Cuntis que o resto da comarca por unhas condicións concretas e particulares que ten, que son diferenciais, que non se viron reflexados no padrón deste ano debido a que 2020 é un ano, por as circunstancias que todos conocemos, absolutamente excepcional e que non se pode tomar como referencia para ningún indicador. Nos, ademais, para fixar población aquí propoñemos outras medidas que son perfectamente viables, que se están a desenvolver noutros concellos, como son axudas municipais ao alugueiro de vivenda e a locais comerciais para o emprendemento, se así se desexa, así como incrementar partidas destinadas a emerxencia social e escolarización. Confírmasenos tamén que estas enmendas son aceptadas, que van a contar con partida propia, pero agora é necesario poñerse a traballar na redacción desas bases, porque hai que articulalas para que poidan chegar á xente. E aquí dá un salto atrás e recordo a necesidade de reforzar postos de traballo administrativo para cuestións deste tipo, porque imos a preguntar dentro dun ano que é daquele acordo que tiñamos e vais a nos contestar é que non damos feito máis. Claro, eu entendo que non se dea feito máis, se non hai o personal suficiente para facer as cousas. Cando, insisto, está presupuestado. De cara ao futuro, instalación de máis unidades de carga de vehículos eléctricos e incremento dedicado á conservación de petroglifos como unha referencia á oferta turística en materia de patrimonio cultural.
No primeiro dos casos, saudamos e celebramos a iniciativa que é do Goberno de instalar un punto de recarga de coches eléctricos, pero parecenos, unha vez que se fai, parecenos insuficiente que se faga unha. Nos propoñemos que se incorpore máis de unha, e así o falamos nas conversacións previas, e adquireuse o compromiso, cando menos de palabra, de cando surjan subvencións de outras administracións dedicadas a esta materia, tratar de acceder a elas para instalar máis puntos de carga. Non é aceptada esta emenda, para contestar á segunda, a da conservación dos petroglifos, que son 1.000 euros, son escasos, remítesenos á bolsa de vinculación, que, tamén para explicalo, para que nos poida estar vendo, é un recurso que teñen os gobernos para dispoñer do crédito existente en partidas que non están inicialmente dotadas, polo menos como sería necesario. A respecto da feira do 18, que baixa, na proposta inicial baixa de 12.000 euros a 4.000 euros. E con todas as cautelas sobre cales van ser as condicións para a data na que se viña celebrando, que era aproximadamente o mes de xuño, e que a día de hoxe son impredecibles. Facemos fincapé nesto porque se aplica unha reducción moi considerable no orzamento que era nun evento que era referencia e que ben xestionado, creo que é evidente que ten un gran potencial. Na área de infraestructuras volvemos a incidir sobre cuestións xa abordadas neste pleno que nos parecen de especial interese: a recuperación do treito antigo da Nacional 640 na zona do Rancho e a humanización do Espadenal, con especial énfase na seguridade vial que están a reclamar os propios veciños e veciñas. Confiamos, como dicía antes, na palabra do alcalde, na palabra dada, a respecto do seu interese no primeiro dos asuntos, no da recuperación do treito antigo da Nacional 640, e na dificultade, efectivamente, de negociar co Ministerio. Entendemos tamén, evidentemente, que o Concello non poida asumir na súa totalidade a humanización que precisa o Espadenal, pero reclamámoslle que o asuma e valoramos positivamente que se nos confirmara que se iba a incluir unha partida específica para a seguridade vial naquela zona, tal e como vimos reclamando nos últimos meses. E por último, costa moito falar con esta mascarilla. Valoramos especialmente que o Goberno rectifique e suprima as partidas destinadas a pagar a medios de comunicación de maneira totalmente irregular e clientelar, como se ven facendo nos últimos anos. Un concello como a Cuntis, coas carencias que ten, nun momento de crise económica como o que vivimos, con familias e negocios pasando mal, mesmo algúns con risco de peche, cando acabamos de coñecer novas restriccións hoxe mesmo, durísimas, por motivo da pandemia, non pode permitirse seguir gastando en publicidade as cantidades tan brutales que veu gastando neste ano, que rondaban os 50.000 euros anuais, moi superior á imensa maioría de partidas que vemos no cadro de gastos do orzamento. Non pode metelo, ni moito menos, no orzamento, pero tampouco pode facelo á marxe del, como pretendía facer este goberno, pagando facturas sin contrato, a dedo, o que constitúe unha subvención directa a determinadas empresas privadas co único fin de ter un trato mediático amable. O Concello de Cuntis non pode subvencionar medios de comunicación privados, mesmo con cantidades, nalgúns casos, as que dá a propia Xunta de Galicia. Só 3 ou 4 entidades de Cuntis, sen ánimo de lucro, van percibir unha subvención nominativa superior á que se pretendía asignar a determinados medios de comunicación, empresas privadas, e que se veñen pagando nos últimos anos. Repito, a comparación é brutal. Isto non é comercio local, isto é abuso de fondos públicos en beneficio propio. Insistimos, sen contrato, sen convenio e a dedo. Non estamos pedindo que se supriman as áreas de promoción das actividades do Concello. O que pedimos é que o gasto en publicidade se faga baixo criterios obxectivos, racionais e someténdose á legalidade. Valoramos, sin embargo, e queremos dar un voto de confianza neste sentido, esperamos que o Goberno corresponda con igual honestidade e deixe de pagar esas facturas á marxe dos procedementos legais, porque de nada nos sirve que se retiren dos orzamentos, que se recoñeza implícitamente que eso non podía ser así,
e que se sigan pagando como se viñan facendo hasta ahora, levantando reparos de intervención todos os meses. Estaríamos na mesma. Confiamos, insisto, confiamos en que se corresponda con igual honestidade. Non vou revelar unha conversación privada, pero a parte política do que falamos esta mañán o alcalde máis eu é que coincidimos neste asunto, así como os criterios de asignación de subvencións nominativas merecen unha conversación seria á marxe dos intereses políticos e por pura responsabilidade cos veciños e veciñas na xestión dos recursos públicos. Nós estamos absolutamente dispostos a falar disto e a colaborar, pero son dous temas, o do gasto en publicidade e o dos criterios de asignación de subvencións nominativas que, tal e como temos falado en privado, teñen que experimentar un cambio de rumbo. Xa, e remato, incluíronse algunhas ou vanse incluir algunhas propostas que valoramos como beneficiosas para a Cuntis, desestimáronse outras e confiamos no compromiso expresado de palabra, pero non temos garantía de execución de moitos deles. Aínda que o noso voto non vaya, evidentemente, a determinar o resultado, nós actuamos con igual responsabilidade, aplicando os mesmos criterios que se si o tivera. Non estamos aquí para obstaculizar, tendo como ten este orzamento elementos positivos que recoñecemos, pero precisamos ver un cambio de rumbo real e efectivo en cuestións claves como é a de personal, como é a de publicidade, como é a de subvencións, como é o pexón, como é a escola infantil, como son as axudas a alugueiros, etc. É isto o que explica a razón do noso voto, que vai a ser o da abstención. Bueno, para rematar, respondendo xa a miña última intervención ao Partido Popular, non aceptamos a crítica. Pois non aceptamos a crítica, pero o Partido Socialista vai aceptar parte das propostas presentadas por vostedes. Entonces, aquí hubo unha negociación política ao final, hubo unha voluntad política de negociar, que foi a que levamos, ao mellor con máis tempo ou menos, é dicir, se trouxe o presupuesto cando tamén se tiña xa o ingreso do Estado e o presupuesto do Estado aprobados, queremos que pudo ser un pouco antes, pero, polo menos vamos a ter un documento en tempo e forma, non? A principio de ano. O Partido Socialista, pois, levou a cabo tuvo unha reunión política con cada unha das partes aquí representadas, o Partido Popular e Viceñanza, e respecto ao Partido Popular, o Partido Socialista vai aceptar a proposta, deixando a partida aberta de gasto para se fose necesario a súa ampliación da proposta número 1, que era a axuda directa para paliar a crise sanitaria ocasionada polo COVID-19, declararase ampliable nas bases. A proposta número 2, que era inversións en actividades e eventos, creemos que o crédito inicial é suficiente, pero seguramente a crise sanitaria fará que este crédito destinado a actividades culturales pois se teña que modificar ao longo deste ano, non? É dicir, agora mesmo estamos xa que a proposta que temos para o Congreso e para Carnavales terá que sufrir unha modificación porque estamos, como decía Santi, con as restriccións máximas aplicadas a partir do día de hoxe hasta o 14 de febreiro, que xa fan que partidas que están destinadas neste momento, neste orzamento, a eventos culturais desta época, pois terán que ser modificadas e destinadas a outras propostas. Na proposta número 3, creamos que parte destes fondos se poden dedicar a eso, unha promoción específica da hostelería, é dicir, unha aportación mínima de 6.000 euros e que se realmente se faga unha aportación específica para a hostelería, dependendo destes fondos todos que van a quedar liberados por non poderse executar, porque o COVID ao final vainos a marcar seguramente durante todo este ano a axenda cultural e de outro tipo de actividades. Na proposta número 4, axudas educativas ou equitativas para todos os sectores productivos, na proposta número 3 é a que dicimos de recoller unha partida específica para a hostelería, que estábamos de acordo cando estuvemos a reunión, e na proposta número 4 reducción de bonificación de tasas municipais, non? Entendemos que a proposta podría ser positivo, pero tamén estamos ante unhas axudas directas que vamos a
dar, non, a todos estes sectores que tuveron afectados por COVID-19, pero tamén ao mesmo tempo o que ven dicindo vostede aquí, o Concello ten que ter unha estabilidade orzamentaria e algo terá que recaudar. Non poderíamos bonificar todas as tasas neste momento porque ao final tamén algo temos que recaudar, independentemente que traslademos esas axudas por outro lado. A partir de aí, da proposta número 5 hasta a última, bueno, pois que vemos que son propostas que na partida de vinculación se lle pode vincular máis crédito e tamén moitas delas, como son o mantenimento de depuradoras e outros, e saneamentos, pois se dotará a partir do Plan Concellos, non? Pero, bueno, aquí nesto do saneamento, que me instou a concelleira do Partido Popular, quería lle preguntar se sabe vostede canto foi o diñeiro que nos dou a Xunta de Galicia, Augas de Galicia, durante todos estes anos ao Concello de Cuntis, porque todas as financiacións e melloras de saneamento que se están levando nestes anos no Concello de Cuntis ou son ben con fondos directos do Concello de Cuntis ou son ben con fondos do Plan Concellos da Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, hai un organismo autónomo que se chama Augas de Galicia, que é o que pon esas sancións e o que nos leva un control específico de todas as depuradoras, e a Xunta de Galicia, que gobernan vostedes, o Partido Popular, canto inverteu na conca do río Gallo, que ao mesmo tempo e do río Umia afecta directamente a un coro do Umia, co problema que temos ca toxina, non? Entonces, quero saber cal foi a partida orzamentaria que Augas de Galicia destinou ao Concello de Cuntis. Sabe vostede canto foi? 0 euros. É dicir, 0 euros nestes anos, destinada a iso, independentemente que fixera a vino embalse, mellora do habitat e distintas cousas que non sabemos ao final nin o que foi moitas veces. Creo que foi cortar a madeira e algo máis por ali farían, pero non está moi claro o que fixeron ali. Entonces, por eso quería deixar claro e que quede recalcado que todas as melloras de saneamento que se fixeron son con cartos ben procedentes de fondos propios ou ben procedentes do Plan Concellos da Diputación de Pontevedra, que nos quede claro. En canto ás propostas do Grupo Municipal de Veciñanza, temos que recoller a proposta que inicialmente non se recollía de o Pexón, de generar este crédito para a habilitación da redacción do Pexón, a máis que contamos con financiación da Xunta de Galicia neste apartado, e ao mesmo tempo vamos a implementar no Plan Concellos unha partida económica para realizar un vuelo cartográfico, porque temos que actualizar a cartografía para poder realizar un voo para poder actualizar a cartografía para poder facer o plan xeral, non? Creemos que é unha ferramenta que temos que ir desenvolvendo e, normalmente, estuvemos acometendo outro tipo de cousas que a veces nos fixeron que isto se fora retrasando, pero neste ano queremos dar un impulso ao Pexón despois de que estemos tratando de levar a cabo actuacións industriales moi importantes que ao final van necesitar tamén de vivenda no noso Concello, non? A partida da axudas á natalidade, dótase dun crédito inicial, como ben entendemos, ten vinculación suficiente na partida para poder aumentar nas necesidades que foran necesarias, e tamén aquí no debate político, que lle agradezo a portavoz de Veciñanza e a concelleira, que foi un debate amplio, que votamos 2 horas ou máis de 2 horas neste debate político, creemos que estas axudas á natalidade, que si, neste momento, a mellor porque ben se teñen que meter a declaración da renta, pois están tendo problemas a hora de que hai xente que non a solicita, pois lle demos unha volta, políticamente nos sentemos e decidamos que máis cousas podemos facer para axudar a natalidade e axudar a aquelas persoas que teñan un neno no Concello de Cuntis. Creo que así nos comprometemos e o faremos, sentarnos co Grupo Municipal de Veciñanza e daremos unha volta a este punto, porque foi o que así falamos na reunión e estamos de acordo con eles que, aparte destas axudas que se están implementando, se debe dar unha volta para tratar de poñer algún mecanismo máis que nos permita axudar aos xóvenes e ás xóvenes que teñen nenos no noso Concello. Este ano, se menos recordo, foron 16, neste ano pasado, e, por lo tanto, pois aí estamos de acordo que nos temos que sentar e teremos que ver que podemos facer máis para axudar a estas persoas. Ao mesmo tempo, recollese tamén a partida de axudas ao alugueiro de vivenda para a taba de crédito e ver como podemos facer. Decir aquí que dentro de servicios sociais, pois aquí xa é implementada unhas axudas sempre ao alugueiro de vivenda a aquelas persoas que teñen dificultades sociais, non?
Despois, a axuda de recoller outra partida que é a axudas ao alugueiro de locais comerciais. Aquí creemos o mismo, falamos esta mañán, tamén é algo que hai que estudiar e que non pode quedar no tinteiro, pero que hai que estudiar porque hai que ter referencia de outros concellos que o fixeran que agora mesmo non o temos, non? Partida de emerxencia social e escolarización, o mismo. Existe crédito suficiente na partida de servicios sociais para axudar a todas aquelas persoas que no ámbito social e da Concellería de Servicios Sociais teñen dificultades. Nunca quedou un neno sin escolarizar, nin que tuvera problemas na súa escolarización, dentro dos servicios sociais sempre se atenderon todas as necesidades que puderon ser necesarias para atender este tipo de cuestións sociais que creemos que son moi importantes. É dicir, non é un tema menor e é un tema que tanto a Concelleira de Servicios Sociais nesta legislatura, Ana, como na anterior, Conchi, tiñan claro que se alguén ten unha dificultad, se busca crédito, se saca crédito onde sexa para atender esas necesidades básicas de servicios sociais. E despois, o punto de recarga eléctrico. Estamos de acordo que temos que instalar máis puntos, teremos que tramitar a correspondiente orden de axuda ben coa comunidade autónoma ou ben co Estado, pero, bueno, por algo empezamos, creemos que foi básico e dai o punto de partida con este punto de recarga. A partida de conservación de petroglifos, como ben lle expliquei ao voceiro por a mañán, está dotada con a partida inicial, pero, bueno, en distintas partidas se recollen desbroces e outra serie de actuacións que se fan ao longo do ano neste tipo de áreas, non? E a veces tamén se fan que a mesma se recolle dentro do plan de incendios e se fai que a mesma brigada de incendios, non? A Feira Histórica de Ozaoito, esta partida todos os anos se complementa e se fixa así os outros anos con a axuda da línea 1 do Plan Concello, se mete no Plan de Diputación e se complementa a financiación. Por lo tanto, se este ano se pode celebrar a Feira de Ozaoito, implementaremos o crédito necesario para mellorar esta partida. E despois, unha partida para a mellora de seguridade viaria no ámbito do Espadenal, isto sí que o discutimos e o falamos un pouco ampliamente, e aquí sí que estamos de acordo que, indudablemente que vai neste presuposto que hai algún crédito para iso, vamos a implementar esa mellora de seguridade vial, porque non só temos no Espadenal, temos en máis sitios solicitude de algúns lombos dentro do Plan Concellos que vaya especificamente un proxecto para recoller a mellora de seguridade viaria no Espadenal e noutras zonas do Concello que foi solicitado a súa inclusión de badéns. Creemos que inicialmente teñen que ser máis de 10.000 euros, entre 10 e 20.000 euros vai ser a cuantía que hai que invertir nesta actuación. Xa decimos, é importante na zona do centro de saúde, pero tamén hai outras zonas do noso Concello que nos solicitaron e que creemos que debemos de incluir neste proxecto. Por lo tanto, farás un proxecto onde recollase as medidas de calmado de tráfico nestas distintas zonas. E despois, o proxecto de mellora do tramo antigua nacional 640, estamos cun proxecto en redacción, xa se miraron varias opcións, pero, aquí dependemos tamén moi directamente do Ministerio de Fomento e das súas autorizacións. Por iso, temos que, verlo con eles, estuvemos xa un par de veces a na zona para ver como poder facer esa actuación, porque unha delas supoñía o cambio de perfil desa entrada, dese treito da Nacional 640 e, por lo tanto, é algo que técnicamente se está estudiando e que se debe mellorar, por lo menos, se non nos deixan tocar na carretera, así que debemos automáticamente facer a mellora da zona de aceras que hai ali, porque aquilo é un acceso que está nun estado deplorable a aqueles edificios, ali, sobre todo onde está a DESP, o Bouzao, está nun estado deplorable. Por lo tanto, independentemente que Fomento nos deixe tocar ou non na carretera, que é unha cuestión máis técnica, máis difícil que para actuar, si estamos traballando cas dúas opcións, é dicir, un proxecto que se tocaría no perfil da estrada e outro proxecto que só se actuaría nas aceras existentes. Despois, por último, a partida de medios de comunicación, así nos comprometemos, a retiraba e dedicaba á promoción e a outro tipo de necesidades básicas que surxan durante este ano. En canto á escola infantil, non dotamos presupuestariamente isto, pero sí que creemos que temos que estudiar, é dicir, temos que estudiar o que sí que nos comprometemos aquí, a súa ubicación, e ver coa Consellería onde podemos facelo e que fondos teremos que destinar a isto.
e, bueno, as propostas corresponden aos recollevas para, durante a execución deste presente orzamento, ibas implementando e ibas poñendo sobre a mesa. Intentaremos, como ben decimos, a finais deste ano, pois, por lo menos, darlle cabida e dar cumprido todas estas promesas. Para iso nos sentamos a negociar, creemos que tiñamos os votos suficientes para aprobar este orzamento sin ningún tipo de duda, pero, bueno, estamos abertos e agora máis que nunca con esta crise sanitaria a recoller estas propostas e por iso o facemos. Bueno, procedemos á votación. Concelleiros que votan a favor de aprobar inicialmente o orzamento xeral para o ano 2021. Abstencións? Sella a favor e 4 abstencións. Levanta a sesión. Moitas gracias.